Comezamos coa sesión de hoxe da Comisión Especial de Contas, Facenda e Economía. O primeiro punto é a acta anterior, que é a que se corresponde coa pasada, o 19 de setembro de 2018. Algúnha observación, corrección? Non hai, polo que vexo. Votamos entón. Enténdese aprobada por unanimidade, non? Non fago levantar xa as mans, non? Moi ben, gracias. Mocións de urxencia, o punto 2, e hai un asunto que chegou con posterioridade, que supoño que ven para aquí, que é unha modificación de créditos, das bases de execución do orzamento, non? Sí, exactamente, é unha modificación do orzamento, non só das bases, porque estaba consignado unha partida para desenvolvemento económico de 200.000 euros e estaba consignada esa partida no capítulo 4, por tanto, para gasto corriente. E como o destino desa partida vai ser para investimentos no Centro de Innovación Empresarial de Ourense, pois realmente é preciso dar de baixa esa partida, dala de alta, si ben na mesma área de gasto, para establecerla como unha transferencia de capital, que é o que se fai, asignando eses 200.000 euros que non tiñan, diríamos, destinatario directo, neste caso, a Fundación Galicia Obra Social, a Fundación. Moi ben, algunha intervención? Pero habrá que dar, se habrá que votar o xente, non? Ai, bueno, sí, ten razón. Xa nos adiantábamos a cuestión. Votamos entón a urxencia. Gracias, señor Rosendo. É que vos aí estades moi ocupados, falabades moito e... Comprendo que estabades distraídos. Bueno, Verdade, Isabel? a experiencia ten a súa importancia nestas cousas. Entón votamos a favor da urxencia. Votos a favor da urxencia? Por unanimidade. Votada a urxencia, agora sí. Algúnha intervención, algunha pregunta, cuestión? Sí, Vicente. Bueno, isto supoño que é a Fundación Abanca, se alguén me pode decir... Sí. A Fundación? Sí. Hai algún convenio establecido para eso ou é unha subvención así? Xa fai referencia, hai nos datos da proposta un convenio asignado... Es un protocolo, non é un convenio. Es un protocolo. Non é un convenio. Asignado, quero recordar, no mes de abril do ano pasado. No, debe ser posterior. Creo que é reciente. No, o 26 de xullo. Es, me sonaba que era del verano. Hai un protocolo de colaboración, la diferencia entre un protocolo e un convenio es que el protocolo, digamos, es una declaración de intenciones que no crea derechos ni obligaciones para las partes, a diferencia de un convenio. Por tanto, se hizo ese protocolo entre la Fundación y Diputación, y ahora eso, bueno, pues se traslada para este año ya a una modificación concreta previendo una subvención nominativa a favor de esa entidad. O sea, o convenio realmente non existe, só é o protocolo da iniciación dun... Se existira un convenio, ese convenio carecería de base xurídica, porque non tería nin partida contra que ir. Me explico? A diferencia entre un convenio e un protocolo é que un convenio é un auténtico contrato que xera dereitos e obrigas. Por lo tanto, para que ti poidas comprometer, obrigar a Deputación, teñen que darse as premisas para que poidas xerar esa obrigación. Entre outras, por exemplo, pois que exista unha partida. Se creas un convenio dando unha subvención nominativa, a subvención terá que estar previamente prevista nos orzamentos. Por eso se fai un protocolo. É dicir, non, mire, temos a intención de, se o Pleno nos autoriza isto, facer isto. Simplemente, están contemplados na Lei de Réxime Xurídico do Sector Público como unha figura distinta dos convenios, protocolos de colaboración ou protocolos xerais de intención, se chama así. E o que se fixo foi un protocolo. Isto que a financiación solo para crear, porque parece ser que é para crear o centro de mantemento, é subvención solo da Diputación ou hai algún outro organismo incluído a banca que financie eso? O coñecemento que temos aquí é exclusivamente a asignación deses 200.000 euros. Non acompaña isto ninguna outra documentación que nos dé unha idea de se hai outras aportacións. Ninguna memoria do que se pretende facer.
Isabel? Eu que me leí aquí un pouco co tema do protocolo do convenio. Según parece que estaba o protocolo xa en junio por aí, que non era un protocolo, era para unhas intencións de facer, pero sin compromiso de ningún tipo que conlevara a facelo ou non. E logo pasa a convenio. Neste momento, ainda é protocolo ou xa é convenio? Xa é convenio, que pedimos é que nos explique o no convenio. Ainda é protocolo. O protocolo foi e aí acabou. E agora hai unha subvención nominativa. As subvencións nominativas pódense conceder a través dun acto unilateral ou dun convenio, según di a lei, o cual, por certo, irá nunha fase posterior, porque ahora mesmo que se está orzamentando esa previsión. No seu momento, unha vez aprobada, se aproba esta modificación, poderá tramitarse un convenio e se concede mediante un acto bilateral a subvención, ou poderá levarse a Xunta de Goberno a conceder a subvención con as condicións, mediante un acto unilateral. Eso é todo. O convenio é forma, non é fondo. O sea que entendo que hai outro paso intermedio que o acordo unilateral antes do convenio. Non, son alternativos, vamos a ver. Vamos a ver, hai tres pasos aquí. Hai un protocolo previo que é un paso, digamos, prescindible, que pode existir ou non. Simplemente, neste caso existiu, pois porque dúas partes desexan, digamos, bueno, hai unhas conversacións previas e se decide plasmar eso nun protocolo de intencións. Segundo, previsión orzamentaria. Nesa estamos. É dicir, que o orzamento, que é un instrumento no que se planifica as obrigas que como máximo pode adquirir a Diputación, se prevea especificamente unha partida para esa finalidade. Terceiro, unha vez aprobado o orzamento, entraríamos no procedimento de concesión da subvención. O digo porque as subvencións nominativas non se conceden por metelas no orzamento. No orzamento se prevén, e iso habilita que se poidan conceder, pero para iso hai que facer uns trámites, acreditar unha serie de cousas, en fin, que é o obxecto dese procedimento. E ese procedimento administrativo de concesión da subvención se pode resolver de dúas formas. Unha, a digamos tradicional, mediante un acto unilateral. Ti solicitas, eu che concedo. Dúas, mediante unha terminación convencional a través dun convenio. Se pode conceder unha subvención a través dun convenio, igual que se pode facer unha expropiación a través dun convenio, mediante un acordo, é dicir, hai unha serie de procedementos que admiten solucións, digamos, pactadas. E iso é todo. Entón, fixos un protocolo, e en virtude dese protocolo que non xera obrigas, senón que simplemente unha declaración de intencións, agora modifícase o orzamento e unha vez que se modifica o orzamento tramitarase a subvención, non sei se a través dun convenio ou a través dun procedimento normal de concesión dunha subvención nominativa. Iso é todo. Comprendido. É dicir que non se sabe se vai ser por convenio ou por concesión unilateral e punto. Ben, non. Pois agora, xa que, algunha pregunta máis? Xa que non hai, pregunto eu, entón. Mira, unha pregunta que se me ocurrió agora á vista desto, porque na comisión pasada, onde se trouxeron os presupostos para o ano que ven, había unha partida que quero preguntar a Vicente, 200, que é similar a esta. Agora non mirei a aplicación, se é a mesma ou non, pero a pregunta é para o mesmo fin? A finalidade de desenvolvemento económico. Asignación nominativa non ten. Non ten, vale. A pregunta era se era para este mesmo chollo. Non ten asignación nominativa. Non ten asignación, vale. Pois, moi ben, votamos entón. Votos a favor da modificación do orzamento e das bases de execución do orzamento. Solo vota Rosendo, por favor. É que está distraído, xa creo que a xente está distraído. Non, observei desde o primeiro momento que anda distraído a xente. Eu creo que hai que darlle adrenalina, verdad? Dámoslle dopamina. Dámoslle dopamina. O presidente non dixo que tipo de voto era, se a favor... Se votos a favor, eu entendí votos a favor. Eu entendí votos a favor, o que pasa que estou alexado, pero entendí votos a favor. Eu tamén, creo que si estou dormido. Eu tamén pode ser. Rosendo está ben de oído, Eu vexo que está a xente distraída, pero bueno. Non pasaba nada. É unha apreciación. Votos en contra, abstencións. Moi ben, moitas gracias. Pasamos dos asuntos de urxencia xa aos último punto
que son os rogos e preguntas. Algún rogo, algunha pregunta? Non hai. Bueno, pois entón damos por concluída a reunión desta comisión de hoxe.